Bos días, hoxe chegamos ás 100.000 visualizacións nesta canle, entre os shorts e os temas. Creo que un 60% máis ou menos son dos temas e un 40% dos shorts, que non está nada mal. Ao final levo dende o verán facéndos. Tampouco é que sexa unha persoa que lle importe demasiado todo este tema, sino que empecé un pouco por curiosear e un pouco como funcionaba o algoritmo de YouTube e descubrín varias cousas. O primeiro e máis importante é que YouTube non ten únicamente un algoritmo, senón que ten un algoritmo diferente para cada categoría na que estás encadrado. Ten un algoritmo para os canais de música, ten un para os canais de música en español, de España, outro para os de español de Latinoamérica e outro, por exemplo, para as canles de humor, ¿no? De sketches. Entón, en cada país, basicamente, e en cada idioma, pois dá preferencia YouTube a un tipo de contido. Tamén, obviamente, dependendo do que ti estés acostumado a ver. Pero bueno, aquí é onde se ve un pouco que todo isto de YouTube e tal é bastante artificial. Basicamente, agora o que promociona sobre todo é facer shorts. Da igual que sexas músico ou que sexas humorista. É o que promociona. Vou vos poñer un exemplo. Basicamente, se vos sodes o típico músico ou artista que sube vídeos que teñen, vamos a decir, por poñelo fácil, 100 reproduccións, e de repente comezas a subir shorts dentro da tua categoría, basicamente o que vas a facer é multiplicar por 10 a túa capacidade de chegar á xente. Vai non facer YouTube artificialmente. E é certo que hai unhas rachas que están un pouco postas polo mercado, entre comillas, de reproduccións, ¿no? Pois si a xente busca máis un tipo de contido, se ti fases de contido é máis fácil que desapareza. Pero ainda que non sexa así, durante un tempo te vai a potenciar moitísimo o alcance ao que chegas, basicamente para que te enganches como creador de contido a subir ese tipo de shorts ou de contido todos os días que podas. E, ademais, pois logo, cando ti vexas que se vai a producir un baixón, que se vai a producir, que tamén é artificial, hai un cap que te meten, basicamente aí o que te están dicindo é, si queres continuar con estes números, vas ter que facer o contido que fan os demais que teñen ese tipo de números no teu país ou na tua zona. A min súdama, vou a seguir facendo o mesmo, vou a seguir facendo discos en 60 segundos, vou a seguir subindo temas, porque que me mola, e me mola difundilo, e me mola que teñades algunha información de máis. Un saúdo.